Sábado 14 de maio de 1994. Todos os que non cabían neste estadio de Riazor estaban pendentes do que aquí acontecía, ben a través da radio, da televisión ou dos murmurios dos veciños. O Deportivo da Coruña, que fora convertido por unha afección entregada no Superdepor, estaba a tan só 90 minutos de poder gañar unha liga, un botín que tradicionalmente estaba ao alcance dos de sempre. Tan só unhas semanas antes, outro soño planeara sobre a afección celeste, a posibilidade de gañar unha final que lle daría outro dos grandes trofeos, a Copa do Rei. En Vigo, na Coruña, en toda Galicia, pintaban copas, pero apañaron bastos. Os lonxanos soños quedaban moi preto, a tan só 11 metros. Cojo el balón y le coloco y luego, digamos, respiro hondo, pero no es un... Mucha gente interpretó esto como que estaba nervioso. Ahí va Alejo, dispuesto a lanzar. Si Fedul es muy malo en penaltis y nosotros somos muy buenos como Cañizares, la copa es nuestra. Vaino, parou Cedrún. Aí acabouse o mundo para moita xente, moitos celtistas, a verdad que eu vin ali a xente chorar na grada. Pues es triste y es duro, sobre todo porque posiblemente una vez en la vida podíamos haber conseguido y no pudo ser. La alegría sí, por todo alto, evidentemente. Bebeto en ese partido no estaba. Le dije, ya tenéis la liga para vosotros. Desapareció. O Valencia viña primado, pero primadísimo. Tuvimos una prima un poco más elevada que la normal. Pero claro, llegar a Roma y no ver a Papa fue algo parecido. No coordiné bien el gesto de golpeo y por eso le di al suelo y le di al balón. Al final ocurrió lo que ocurrió, ¿no? O Celta chegara ata a década dos 90 a cabalo entre a primeira e a segunda división. Tan só un ano despois do último ascenso, na tempada 93-94, os celestes logran coarse na final da Copa do Rei, unha competición na que adoitan dar a sorpresa os equipos máis modestos da Liga. Non era a primeira vez que o Celta chegaba ata unha final así. Conseguira o casi medio século antes, en 1948, e aí se quedara, ás portas de gañar a Copa. Aquel ano 1994 tiña a ocasión de reescribir a historia. Fue en el que estábamos pasando muchísimos apuros y entonces la Copa del Rey fue como un bálsamo para nosotros, ¿no? Pero a la vez fue una piedra en la espalda. O sea, nosotros jugábamos Liga y Copa con un equipo muy, muy, muy justito. Prácticamente no había cambio, no había rotaciones. Entonces nosotros el ir pasando clasificaciones y etapas en la Copa del Rey nos iba un poco mermando para la Liga. Jugábamos el miércoles Copa del Rey y luego el sábado la Liga la pagábamos. Home, nós antes da final, a verdad que, bueno, fomos queimando cartuchos, pero mira como queimamos cartuchos. Goleando a Oviedo, goleando a Tenerife, goleando a todo o mundo. La verdad que fue muy bonita aquellas eliminatorias, ¿no? Sobre todo cuando jugamos contra el Tenerife, en casa ganamos 3-0 y fuimos ahí a Tenerife, el campo del Hidalgo Rodríguez era una olla a presión. Cando xogamos a volta en Tenerife cun 3-0 na ida, pensábamos que ia ser todo pan comido, non? Eles puxéronse 2-0. Y la verdad que en ese momento tenías un gol más de ventaja y no sabías nunca cómo poder reaccionar un partido. E tivo que surdir o gran Vlado Gudel de novo para meter dous goles que foron a explosión total de alegría, non? Yo creo que hasta semifinal ya no le tomamos serio. Los jugadores igual sí, pero la afición no, porque el primer partido de semifinal en Balaídos había más de 15, 20 mil personas. Pero claro, cuando ganamos 3-0, segundo partido en Tenerife, ya fue, lo veían a la gente partido en pabellón de traviesas, en la calle, todo cafeterías, y se veía realmente que podemos llegar a la final. Cuando llegamos a Balaídos, al aeropuerto de Peinador, había 5 o 6 mil personas ahí en el aeropuerto que, bueno, que todavía se me pone la piel de gallina, que fue muy bonito, fue muy bonito. A Copa do Rei do Celta para o deportivismo foi unha especie de acicate, decir, eles chegaron a unha final, nós temos equipo para chegar tamén, pero era soñar moito. Esa mesma tempada na que o Celta se metía na final da Copa, o Deportivo, o outro equipo galego en primeira, tamén modesto, tamén ascendido había un ano, fai historia pelexando pola Liga, cando o normal sería pelexar por manterse na categoría. Unha fazaña semellante necesitaba dun alcume que estivese á altura. Esa tempada o Depor convertíase no Super Depor. Aquela Liga do 94, lembro que cando arrancou, cando empezaba, máis ou menos todos os compañeros da prensa da Coruña pensábamos que íamos a estar aí, pero pola UEFA. Cando chega a metade da Liga e ves que o Deportivo está aguantando moi ben, está gañando, non está gañando xogando moi bonito o fútbol, pero con moita suficiencia. É dicir, o Deportivo marcaba un gol, un 0 ou 0-1, e ese partido era moi difícil de levantar para o rival. Pois nos dá bueno, unha esperanza. Podemos estar pelexando pola Liga. Era unha quimera pensar de que o Deportivo podía chegar a donde chegou. Eso penso que hasta nin, como dice esa frase tan socorrida, ni harto de grifa, non? Unha vez que te metes aí arriba, ves as posibilidades de que reales, de que ves de que podes, que tes aí ao alcance da man, a partir de aí é cando te empezas a creer de que sí é posible. Bueno, que ya había unos años que empezamos a ser un claro aspirante al poder, ¿no? Estábamos luchando con Madrid, Barcelona, codo a codo. Ya éramos un equipo que, digamos, después de que cada uno tuviera su equipo favorito, pues siempre el Depor era su segundo equipo, ¿no? Parece que habíamos caído en gracia. Era un equipo que caía simpático y venía de hacer algo muy importante, que era haber salido de categorías inferiores y haber conseguido lo que estuvo a punto de conseguir. Fijo, o sea, llegó ahí porque se lo mereció, porque fue el mejor y porque tenía un gran entrenador como era Arsenio, un hombre de la casa que conocía muy bien el Depor, que había confeccionado un equipo muy bueno, y porque el sistema ahí, la gente que estaba era una gente comprometida con el club y porque se lo merecieron, sin ninguna duda. Uno no llega a jugar el último partido de Liga sin merecérselo. El Depor se merecía haber ganado esa Liga, claro que se la merecía, había sido el mejor. A mediados do mes de abril, aos siareiros celestes pouco lles importaba que o seu gran rival estivese presentando a súa candidatura a campeón de Liga. A Armada Invencible Celeste preparaba a viaxe a Madrid na procura da Copa, a que podería ser o primeiro título importante da historia do Celta e do fútbol galego. Desde o mesmo momento no que se consegue a clasificación para a final, tras vencer o Tenerife, a afección celeste comeza a imprimir camisolas e pancartas co lema Sí, nos vamos a Madrid". O caso era como? Preto de 4.000 seareiros optaron por coller un dos tres trens que de balde puxo o Concello. En malia que os ánimos estaban ben acendidos, a moitos a viaxe de ida pareceulles interminable. Se cadra foi menos interminable co traxecto de volta. No tren cantábase de todo. Cantos a prol do Celta, cantos en contra do Coruña, algún canto un pouco picante contra a Virxe do Pilar, cantábase absolutamente de todo. Hey, mira Maruxiña, mira, hey, mira como veño. A xente en Vigo viviu aqueles días moi intensamente, non? El que máis, el que menos, tiña un amigo, un familiar preparando o seu viaxe para ir a Madrid a ver aquela final, non? 25.000 aficionados vigueses se di pronto, non? Nós íbamos por Madrid hacia adiante dicindo sí, ya estamos en Madrid. Nestas bancadas do Calderón había aquela noite de primavera preto de 25.000 seareiros celestes que chegaron por terra, tren e aire. O irmanamento ca afección maña foi exemplar antes e despois do partido, e é que, segundo dicían, uníanlles o feito de ser dous equipos modestos o asalto dun trofeo dos grandes. Antes do comezo do partido, produciuse un feito que podería ter bastante de premonitorio. O árbitro decidiu por iniciativa propia sortear a portería na que se lanzaría a quenda de penaltis no caso de ter que recorrer a ela para proclamar o campeón. E así foi. Adiviñan quen gañou o sorteo da portería? E non rematan aí as casualidades. López Nieto arbitraría unhas semanas despois o decisivo Depor Valencia en Riazor. Outro equipo galego, outro título en xogo, outro penalti a vida ou morte e o mesmo árbitro como a testamuña. Yo pensé que se podría llegar a los penaltis. Digo, y si la posibilidad de los penaltis y yo tengo que decidir en el último minuto si se tira allí donde está toda la afición del Celta o se tira allí donde está toda la afición del Zaragoza. Yo creo que por qué voy a decidir yo después de una manera que no me parece justa. Yo sabía que el reglamento me amparaba y era lo que decía. Pero yo cogí y me senté y se lo dije a los dos delegados, llamé a los entrenadores, llamé a Chechu y a Víctor y se lo dije. Voy a sortear por si al final del partido hay que, lo sabemos entre nosotros, porque queda aquí entre nosotros, llegamos a los penaltis. Sorteamos y ganó el Zaragoza. Y nosotros empezó el partido, el dominio era absoluto del Zaragoza. Absoluto del Zaragoza. Claro, tenía mucho mejor equipo que nosotros. Hay un momento en el campo que pienso que vamos a ganar, que es cuando expulsan a un fusta del Zaragoza. Faltando 10 minutos así para acabar el partido, hay un fusta del Zaragoza que lo expulsan. No era que el argentino, Franco, no sé qué era. Los expulsan y quedan con 10. Yo ahí pienso que ganamos la Copa, porque teníamos 10 minutos de partido más los 30 de la prórroga. Yo pienso que ese partido es nuestro, no se nos puede escapar. La segunda parte estuvimos casi todo el rato atacando, al último una jugada, un remate de Salva, Cedrún la sacó ahí con la mano y ya todo el mundo cantaba gol. O sacou cunha man prodixiosa, porque, bueno, a verdade é que se o volvo a repetir non creo que volva a pasar, pero bueno, sacounos aquela man que pudo haber sido a victoria, non? Pois a verdade é que, vou a ser sincero, non tiña demasiado interés en que ganara, eh? Tampouco, se chega a ganar, me faría o harakiri, non? Pero quero decirte que non estaba moi ilusionado con que ganara o Celta a final. Poucas semanas despois da final da Copa xogada polo Celta, o Deportivo plántase no derradeiro partido da tempada co título de Liga ao seu alcance. Tan só tiña que gañar en Riazor a un Valencia que, aparentemente, non se xogaba nada. Toda a cidade estaba volcada cun equipo que máis que nunca sentiu a presión de quen está a piques de facer historia. Ese ano incluso chegamos a levar unha distancia de puntos considerable, non sei canto, pero quizá o equipo chegou moi, moi, moi xusto, moi, moi cansado, moi disminuidiño ao final, chegou moi apoucadiño. Pois os momentos previos a ese último partido de Liga, eu a verdade é que estaba alucinando, como imagino que alucinaríamos todos nunha especie de alucinación colectiva de todo o deportivismo e toda a cidade da Coruña. A cidade era blanca e azul, aquí non había tela blanca e azul nin aquí, nin en Ferrol, nin en Ordes, nin en Santiago, e hasta en Vigo agotaron tendas, telas blancas e azuis para engalanar a Coruña. El partido se vivía con mucha tensión, digamos, muchos nervios, porque eso suponía primer título para Galicia, para fútbol gallego. Empezamos con nervios, cada xogada era un "ay, Dios mío", era dificilísimo atacarlle o Valencia, era dificilísimo entrarlle polas bandas, dificilísimo entrarlle polo medio. Xogadores que son tan preclaros como Fran ou como Bebeto estaban marcadísimos, costaba moito. No descanso, malia o empate a 0 en Riazor, a Liga era do Superdepor grazas a que o Barça perdía na casa contra o Sevilla por 1 gol a 2. Tan só quedaban 45 minutos para cumprir o soño. Independentemente do que fixera o Barcelona, a Liga había que conquistala en Riazor, pero algúns xogadores do Deportivo caeron na tentación de gañala no Camp Nou. As novas de Barcelona chegaban dende este banquiño. E había moitísimo transistor e todo o mundo estábamos pendentes do que pasaba no campo do Barça. Estábamos muy pendientes porque incluso en el descanso, cuando íbamos 0-0, y Barça yo creo que iba perdiendo este partido, entonces nosotros estábamos muy pendientes del otro partido y casi no estábamos conscientes de que nuestro partido era lo más importante, ¿no?, que había. O Depor necesitaba meter un gol antes de que rematase o partido ou a Liga escaparía irremediablemente a Barcelona. Semanas antes, o Celta na final de Copa tampouco fora capaz de marcar un gol en todo o partido, nin sequera na prórroga. A quenda de penaltis era como empezar de novo. Outro mini partido sumarísimo, decisivo, a todo ou nada. Chegas aos penaltis, bueno, aquí xa todo o mundo rezando, presinándose, uns non miraban, outros miraban po ceo a ver se chovía, se non chovía, porque outra cousa non había, e bueno, e xa eso xa era sorte, non? Pienso que vamos a ganar de calle los penaltis porque no hacemos un magnífico portero a nivel de parar penaltis como es Cañizares, y el Zaragoza tenía a Andoni Cerún, que no paraba, como digo yo, ni taxis, el cabrón en aquella época que era un gran portero, pero que en los penaltis era muy malo. Y entonces digo, vamos, si Cerún es muy malo en penaltis, si no somos muy buenos como Cañizares, la Copa es nuestra. Nese momento pensábamos que estaba gañada, máis que nunca, porque tiñamos a Cañizares, era, bueno, esta non se escapa, ¿no? Pero, por desgracia, eles tiraron moi ben os penaltis, Cañizares non puido parar ningún. Estuvo a punto de parar uno de Darío Franco, le pasó por debajo del cuerpo. Aí vai Franco, lanza. Uy, gol. A piques estivo de parar Cañizares. No, no me sentía favorito porque Cedrún era un buen portero, lo primero, y porque enfrente tenía jugadores de mucha calidad. Cando Alejo dirixíase ao punto de penalti, a verdade é que un pouco nos miramos todos pensando porque como un defensa central vai tirar o penalti decisivo. Non tiñamos outro xogador no momento para lanzar. Nin era un xogador con unha enorme calidade técnica, nin parecía o mellor, pero pouco cando vai é porque os demais non están convencidos, non? Es que había jugadores en el campo que jamás habían tirado un penalti en su carrera deportiva, y si lo habían tirado había sido en el entrenamiento, pero jamás habían tirado un penalti en su carrera deportiva. Encontrar 5 tiradores era muy difícil. En día 2 tenemos a 4 tiradores muy buenos, que Losada, Adriasevi, Vlado Gudel, Tadie, tenemos gente que te da muy bien. Y faltaba el último, que era el que te da más dudas. A esas alturas, a ese nivel, cada uno tiene que decidir lo que tiene que hacer, ¿no? Y a mí, pues yo decidí, por el carácter que tengo, decidí tirar el penalti. Ahí va Alejo, dispuesto a lanzar. Faino, para o Cedrún. Para Cedrún. Qué situación máis comprometida para o Celta. Qué lástima, qué magua. O lanzamento de Alejo. Nas imaxes do lanzamento de Alejo, pode que non se observe de todo ben, pero aseguran as crónicas que o central celeste deulle o balón tras bater no céspede. Foi así que a pelota chegou mansiña ás mans de Cedrún, que debeu pensar que aquelo era un regalo máis propio da Noite de Reis que da final da Copa do Rei. No, yo me acuerdo que cogí el balón, lo planté, miré hacia la portería, estaba el portero, estaba Cedrún allí, ¿no? Bueno, le tiré, lo que pasa que a la hora de lanzar el penalti, pues le di con los tacos, le di al suelo y al balón, y por eso la trayectoria del balón perdió fuerza, ¿no? Y por ese motivo a lo mejor Cedrún pues tuvo más opciones, pero aún así tuve una entrevista con él al día siguiente en la radio y comentó que me dijo: Alejo, me da igual que tirabas el penalti hacia ese lado, hacia el otro, yo tenía la intención de tirarme hacia mi derecha. Pues Alejo fue a tirar el penalti y le pegó al suelo. El pobre minero le sacó el casco. Nosotros cuando le pegó al suelo, además fue el balón, y Cedrún se tiró y la pegó, no sé qué, le pegó en el pie o en la espinilla. Creo que nesa época estarían facendo metro por debaixo do Calderón. Ese era o comentario despois con Alejo, que o pobre sí que quedou marcado por ese penalti. Siempre, porque dentro del vestuario siempre se dicen cosas que de broma, ¿no? Siempre comentaba eso, que maté el topo, que arranqué el césped del Calderón, ¿no? Pero bueno, te lo tomas con la filosofía de broma que no es más allá. Aí acabouse o mundo para moita xente, non? Moitos celtistas, a verdad que eu vin ali a xente chorar na grada, xente, buf. Porque no éramos jugadores para llegar a jugar ni Milán, ni Madrid, ni Barcelona. Es una oportunidad para ganar un trofeo. Pero claro, llegar a Roma y no ver a Papa fue algo parecido. Casualmente, e salvando as distancias, foi un penalti o que afastou o Celta da gloria da Copa do Rei e foi un penalti o que afastou o Depor da gloria da Liga tan só unhas semanas máis tarde. O que acabaría sendo o penalti de Djukic comezou a fraguarse no campo con outros protagonistas. La recuerdo porque bueno, faltaba muy poco para terminar el partido. El partido hubiese sido un empate clarísimo. Y bueno, fue una jugada, yo estaba con Bebeto, Hubo un saque de banda por la parte derecha y vino el balón hacia el área. Hubo un fallo en el área a la hora de sacar el balón en Valencia y yo que entraba se me quedó el balón en mi pierna buena y vi que entraba un jugador del Valencia, que era en ese caso Serer, y bueno, aparte de que yo a lo mejor intenté buscarlo, pero él cometió el error de que como yo iba con mucha fuerza, en el momento que puso solo el pie, yo noté contacto y bueno, y caí. Hizo penalti, ya está. Penalti fue penalti. No lo dudé, yo creo que no lo dudé en ningún momento. Primero por la reacción que se produjo y segundo porque no tienes tiempo a dudar. Yo estaba convencido de la decisión. Penalti, aquí puede estar la Liga. Pero cuidado, tranquilidad, hay que marcarlo. Balón para Alfredo, centro Alfredo, llega Bebeto al punto de penalti, la deja para Nando, se mete Nando, se cae, penalti, penalti clarísimo, puede estar aquí la Liga, señores, puede estar aquí la Liga, penalti clarísimo sobre Nando, ya está botando, pero hay que marcarlo, hay que marcarlo. Tardaron más de la cuenta en decidir la persona, de ponerse de acuerdo, no había esa seguridad de ese que coge el balón decididamente y dice: "Déjamelo, que yo estoy con el convencimiento de tirarlo". Eso es cierto. Un penalti a favor a falta de tan só 2 minutos para rematar o derradeiro encontro da Liga. Que máis se podía pedir? Tal vez alguén que lanzara o penalti? Donato, lanzador habitual, observaba os seus compañeiros dende o banquiño, xa que fora substituído minutos antes. Mentres, a afección buscaba ca mirada a Bebeto, a estrela do equipo, que tantas alegrías lle dera durante o campeonato. Pero Bebeto xa lograra librarse desa. Primer lanzador era Donato, pero entonces en ese momento me doy cuenta, Donato no está en el campo. Arsenio lo cambió unos instantes, unos minutos antes. Si estuviera Donato, hubiera tirado Donato. A mí me hubiera gustado que o tirara o que tiña máis veteranía, que hubiera Bebeto. Pero polo que se ve non se ofreceu a tiralo. Pero penso que debía de haber sido a coller a responsabilidade en esos momentos, porque era o xogador con máis caché de todos os que estaban no campo, non? En Logroño había tirado Donato, que era un tirador espléndido de penaltis, pues había fallado. Yuki había tirado en Madrid, pero moi pouco tempo antes, xa yo había parado Bullo, Yuki, que despois tirou uno aquí. Bebeto, pois xa o home tamén había fallado e xa non a collía para quererlo tirar, non? Yo estuve durante todo el partido con Bebeto, durante todo el partido con Bebeto. Y Bebeto en ese partido no estaba, no estaba en el partido, o sea, no era el Bebeto que conocíamos, no era el Bebeto que todo marcador, todo defensa temía, ¿no? Decía, bueno, que Bebeto para mí era uno de los mejores jugadores de Europa. Y en el momento que se pitó ese penalti, lo tenía al lado. Lo tenía al lado y le dije: "Ya lo tenéis ahí, ya tenéis la liga para vosotros". Y se fue, desapareció. Se fue. Y decía: "Bueno, ¿dónde vas? Pero si tienes que tirar penalti". Que os xogadores do Valencia falen cunha alegría tremenda o tema de Bebeto o día seguinte non me parece normal. Eso queda para a afición deportivista, que ten que valorar, porque os xogadores do Valencia, moitos deles aceptaron unha prima por gañar, destas primas alegales, entón que digan, dixeron aparte textualmente: "Bebeto se acojonó". Bueno, eu quería ver algún xogador do Valencia aí. Cojo el balón y le coloco y luego, digamos, respiro hondo, pero no es un... Mucha gente interpretó esto como que estaba nervioso. Se le ve que no está a gusto tirando penalti, se le ve que no puede tirar penalti, pues no, porque no está a gusto, ¿no? Hombre, por los gestos que hace antes de lanzarlo, él cómodo no se encontraba. No se encontraba. Y yo creo que si él iba con temor a fallarlo, yo creo que era por lo que te he dicho, por el miedo a fallar a la gente, no por el miedo a lo que luego pudiera obtener de crítica, sino por el miedo a fallarle a toda esa afición que estaba esperando con tanta ilusión el que ganáramos la liga. E non sei por qué me daba, o sea, tiña unha falsa de que pudera fallar Yuki. É posible que alguén moi cercano a Djukic tivese tamén ese mal presentimento antes mesmo do partido. A súa muller, ao despedirse del cando saía da casa, pediulle que no caso de pitarse algún penalti non o tirase. Sabiendo la importancia, eso de lo que te digo, de los momentos, los nervios y todo, y ella sabía que yo soy uno de los lanzadores y todo, que no te acercas, no sé qué, por el miedo, y yo le tranquilizaba y todo esto, pero bueno, al final ocurrió lo que ocurrió, ¿no? Estaba muy cerca del míster, lo tengo grabado, me acuerdo que el míster llevaba una medalla en la mano y estaba todo el rato besándola y yo estaba en el medio campo mirándolo a él prácticamente. Va, non son supersticioso, lo que pasa é que cando estás aí agarras to que sea, porque o resultado manda tanto en ti que te agarras o que tiñas aí. Eu non sei o que fixe, non. Y cuando vi que la lanzó al suelo y escuché el murmullo de la afición, vi que habíamos errado el penalti. Y la verdad que fue, pues, se me cayó el mundo encima, ¿no? Te das cuenta que todo este trabajo se ha ido al trasto, ¿no? Todo trabajo tuyo, de tus compañeros, la afición, toda esta tristeza, ¿no? que produce esto, que se esfuma digamos, todo el trabajo de todo el año, ¿no? Bueno, o caso de Djukic despois do penalti é un caso no que a afición do Deportivo demostra que tipo de afición é. Levantou a Djukic no campo, o sacou a hombros despois de fallar o penalti. Claro, pobre Djuki, Djukiño, que decimos, que culpa vas ter ti. La verdad que tuve suerte de que siempre tuve apoyo de mi entrenador, de mis compañeros, de a la afición y la verdad que era un apoyo verdadero y gracias a todo este apoyo pude superar este momento y seguir, digamos, con mi carrera futbolística normal y siguiendo muchos, muchos más años jugando en el élite. Hombre, sientes, dices, hala, el Depor, fuera, que no la gane, ¿no? Pero a la vez también, eso como celtista, ¿no? Pero luego ya como persona de fútbol piensas: joder, pues una pena. Porque yo soy de los que pienso que cuando un equipo que no sea base y gana la liga, es un mérito muy importante de ese club. Entonces, a veces hay que romper esa dinámica de que siempre ganan los grandes, ¿no? Entonces, cuando gana el Depor o gana el Valencia o gana el Atlético de Madrid, al final dices: joder, pues de puta madre, o sea, por fin gana un equipo que no fuera el Madrid o Barcelona. A alegría, sí, por todo alto, evidentemente. Como seguramente tiveron moitos aficionados do Deportivo cando o Celta fallou ese penalti na Copa Rei. Fue triste, a mí me dio mucha pena la afición del Depor, ¿no? Porque me acuerdo que Arsenio lo decía: si a mí dentro de lo que cae me da igual, pero por la gente, quería ganar yo por la gente, decía el hombre, y lleva razón, ¿no? Pues es triste y es duro, sobre todo porque posiblemente una vez en la vida podíamos haber conseguido y no pudo ser. Yo creo que ya más preguntas ni les podría contestar porque no sé ni qué decirles, ¿me entiendes? Non sei ni que dicirles. Moi decepcionante. Eu sentino moito pola afición de Riazor porque vi moita xente disgustada, os nenos, a xente maior. Familias enteiras, pais, nenos, todos xuntos chorando como si fora, vamos, algo moito máis forte, non? Que perder un partido de fútbol, non? E a min, eu cando fallo o penalti Djukic, acordeime de meu pai, que estaba na grada de enfrente, que era o socio 32 do Deportivo, que levaba toda a vida seguindo o Deportivo, e acordeime del. Despois, cando vin ao final do partido, choramos. Pa el foi a última oportunidade, que morreu despois, antes, morreu antes de gañar a Liga. Bueno, veu ganar a Copa. Veu a ganar a Copa, sí. Eu sinceramente pensei que nunca máis volvería a ter unha oportunidade igual, sobre todo en un equipo como o Depor, non? Donde competir con todos os demais equipos é realmente complicado e difícil. Vistos os dous penaltis e as diferencias e paralelismos entre eles, atrevímonos a formular unha pregunta que tamén queremos trasladarlles a vostedes. Quen tirou o peor penalti? Alejo ou Djukic? E antes diso, como se tira ben un penalti? Tirar un penalti para marcar, lo principal, tirarlo con confianza. Si un hombre va tirado sin confianza, ese hombre está muerto. O sea, el penalti tiene que tirarlo, ya no es ni derecha ni izquierda ni paradilla, tienes que tirar con confianza. Eu supoño que o secreto é querer estar convencido de que o podes meter. Creio que la tranquilidad es lo más importante. Tiene que estar ahí seguro, tranquilo, porque la posibilidad de marcar el gol es muy grande. Un segredo, non sei, non sabría dicirche, seguramente saber de antemán por onde vas a tirar. Eu creo que si lle pegas fuerte é moi difícil para o porteiro paralo. O sea, lo que no puede tirar un penalti es una persona que nunca tira un penalti. Tener en el momento ese precisión y la calidad suficiente de darle bien al balón. No hay fórmula mágica ninguna. Pegando con la uña, si entra, está bien. Agora que xa sabemos como tiralo ben, quen o tirou peor? Se tivese que elegir entre quen tirou peor o penalti, se Alejo ou Yuki, sen dúbida Alejo tirou no peor. Alejo case rompe o céspede e Yuki foi unha mala elección porque non foi un penalti moi ben dirixido, non tiña forza, non tiña colocación, pero Alejo non tiña, iba o balón case que botando, chegando á portería. Yo tiré peor porque le di al suelo, no, no coordiné bien el gesto de golpeo y por eso le di al suelo y le di al balón las dos veces a la misma vez y por eso perdió trayectoria, la fuerza del balón. Yo creo que lo tiramos mal los dos porque aquí lo importante es que la pelota entre dentro. Hombre, yo creo que lo tiró peor Alejo, ¿no? Lo tiró peor. Fue más sencillo para Cedrún pararlo que para González, ¿no? ¿Qué más da? Si el mío era 10% peor o el de él, mal tirados los dos si no marcas. Si marcas, todos son buenos. No penalti de Djukic non foi o fallo do central serbio o único que doeu. Para empezar, amolou máis a celebración da parada por parte do cancerbeiro. Cando o porteiro do Valencia parou o penalti, pois fixo unhas gesticulacións que non eran normales porque ele non lles iba nada, non? Eso dou que pensar de que había algo máis que simplemente haber parado un penalti en un partido intrascendente po Valencia, non? Nos molestó más a lo mejor la actitud del portero, que aunque en ningún momento nosotros dijimos nada, pero sí yo lo vi luego en la televisión y te molesta, ¿no? El campo sí me di cuenta, me pareció una reacción demasiado eufórica, ¿no? Es decir, que eso es la reacción de un portero que se juega algo, ¿no? Se juega algo. Vista a efusividade da celebración do empate por parte dos xogadores do Valencia, a sospeita de que xogasen co aliciente dunha prima extendeuse entre toda a afección deportivista e non deportivista. O que sí se barruntaba, cuando menos, é que o Valencia estaba primado, non? O Valencia viña primado, pero primadísimo. Se comentou que González estaba primado doble cos xogadores, sí que se comentou, pero eu nunca tive a constatación de que eso fose certo. De feito, non creo que fose certo. Eu penso que tiña unha prima igual, o que pasa que, bueno, pois, ese ano querería cambiar de coche ou querería ir a Benidorm coa familia e, oye, pois, claro, cando di parei o penalti, xa teño a prima, de cartos, a mí me falaron de 6 millóns de pesetas por futbolista, logo decían que 4 e medio, máis ou menos que 5. Os xogadores do Valencia o saben e o recoñecen, moitos deles, non evidentemente co micro diante. Fernando Giner foi o único xogador do Valencia que confesou en conferencia de prensa que cobraran unha prima. Nunca ata agora revelara a súa contía económica. Tuvimos una prima un poco más elevada que la normal. Una prima normal, pues en aquella época una prima normal igual eran, pues a ver, 3.000 euros. 3.000 euros, puede ser 6.000. Te digo, algo más de una prima normal, que era, pues podían ser 3.000 euros ganar un partido, que era como era. Que fuesen 6.000, 6.000 euros, 1 millón de pesetas das daquela. Seica foi a prima da discordia. Unha última cuestión. Pagou o Barça? A nosotros no nos tiene que importar de dónde viene una prima. O sea, no nos tiene que importar. ¿Que se habla del Barça? Por supuesto que sí. A mí esto no me importa, yo voy a lo mío siempre. Yo no estoy acostumbrado que en la vida alguien me regala algo, ni quiero. Ni quiero, entonces yo prefiero y quiero que me sale un contrario que me va a poner todas las dificultades, y si soy capaz, soy campeón, y si no soy capaz, no soy campeón. Dice que a salsa do fútbol son os goles, pero pode ser que un afeccionado pense de outro xeito, porque pode ser que a verdadeira salsa do fútbol este no ambiente da bancada, na casa ou no bar vendo o partido cos amigos, ou na rúa, celebrando unha victoria entre unha marea de seareiros. O que sí é certo é que o goce é maior canto maior é o rival, e non hai maior rival que o que se ten máis preto. O sur contra o norte, Vigo fronte a Coruña, o Celta fronte ao Depor. Bueno, e viceversa, claro. Como outras rivalidades futboleiras, a do Celta Depor vívese fundamentalmente en dous planos, dentro e fora do campo. Dentro do campo hai xogadores especialmente dotados para facer valer esa rivalidade. Os piques entre eles non adoitan rematar tralo partido, nin trala tempada. Nalgúns casos, marcan toda a súa carreira. Home, eu, desde logo, os piques entre xogadores sei que os houbo, porque, bueno, falas con xogadores, non, que xogaron nesa época, xogaron eses partidos de rivalidade, e desde logo, si, sempre había piques, e o mellor o que era fora do campo, non, pero chegar ao campo se olvidaban un pouco de quenes eran e a súa propia identidade, entonces sí que había piques. Otero era particularmente leñero contra Fran. Otero, pues de alguna forma Otero, Vicente eran los que representaban más el escudo del Celta porque eran vigueses y porque, bueno, es evidente, ¿no? Son el equipo desde niño, ¿no? Y en el Deportivo pues estaban los Fran y José Ramón, que eran de La Coruña, y bueno, pues el resto lo podíamos dar todo, podíamos hacer un gran trabajo para nuestros equipos, pero no éramos gallegos, ¿no? Esa es la realidad. Home, rivalidade, claro que hai, si por encima pues che toca tamén un galego, sobre todo no teu lado, pues a rivalidade é moito maior. Bueno, eu piques tiña fundamentalmente con Fran. Con Fran porque coincidíamos, eu xogaba en banda dereita, lateral dereito, el xogaba interior pola esquerda, bueno, e nos encontrábamos en todos os partidos, e había o pique, e as rivalidades, e as patadas como non, e os recordos para a súa familia, para a miña familia. O que pasa é que dentro do campo moitas veces o xogador se transforma e de feito despois terminas moitos partidos e a veces te arrepintes moito de moitas cousas que se fan dentro dun campo. Inda ahora estuvemos uns días xuntos por aí facendo unhas cousas e inda a veces inda se lles ve que turraban un contra o outro un pouco, non? Pero bueno, eso, nosotros temos unha magnífica relación cos xogadores do Celta, sempre a tuvemos. Iso é durante o partido, no transcurso do xogo. A rivalidade permanece por riba dun ou outro xogador concreto. Sempre haberá alguén que protagonice piques novos co paso dos anos. Eu lembro unha moi boa de Yalmiña en Riazor. Levaba todo partido discutindo con Carpin e con Mostovoi. Era tremendo, dándose codazos, pisotóns, pero os dous, os tres, non? E de feito, aparte, Carpin lle facía o Yalmiña lle facía unha falta a Carpin e viña Mostovoi a cobrar. Bueno, la verdad es que yo no tenía con nadie, pero al final se crió ahí una cosa con Mostovoi por el partido, ¿no? Dentro de campo. Nunca había tenido problema ninguno con él y al final ahí en un partido pasaron muchas cosas y se crió esa rivalidad, ¿no? E lembro que Yalmiña solucionou ese pique cun golazo tremendo, un golazo que a cambiou de lado, a cambiou para a perna esquerda, e meteu unha especie de semivolea pola escuadra, meteu un golazo e cando se deu a volta para celebrar levantou a man, mirou así, mirou para Yalmiña e para Mostovoi, é dicir, chegaba a eso. A rivalidade no campo alimenta e aliméntase da rivalidade nas bancadas. Os piques entre os xogadores non son máis que a punta do iceberg se os comparamos cos piques protagonizados polas afeccións entre elas e tamén contra os xogadores rivais. Te lo digo de corazón, ¿eh? Yo soy de los que pienso que el Depor, yo cuando estaba jugando yo quería que subiera en primera. Yo quería ir a Riazor a jugar, aunque me silbasen, aunque me pitasen, pero yo quería ir a jugar a Riazor. A mí me ponía, como se me ponía que ir a jugar a Riazor me gustaba. Era el partido que más, con más ganas esperaba, y cuanto más te llamaban de todo, a mí más me motivaba. Por suposto que Fran era o xogador que máis lembranzas provocaba na afección celeste, non? Coido que era o único que recibía un cántico específico, Fran es Forrest Gump, cantábase na época, dende logo sí que ademais era o capitán do Depor, sí que era o xogador máis recordado pola afición viguesa. Porque eu recordo cando en Vigo recibían o Deportivo na megafonía con "Bienvenidos los hijos de Pita". No, non insulto. Eu, bueno, chamo arbitrucho, melón, manta rusa, pero eu palabras así non me gusta dicilas. Pero excítome e levántome. Bueno, eu penso que a sana rivalidade esa non se debía de perder. Precisamente ahora que o Celta está en horas baixas, pois a botamos de menos, inda que algún non lle poda gustar. Eu vivo pensando sempre que vaya mal, que perda. Hombre, si vai xogar con algún equipo que de fora e xógase algo Galicia, entonces si, eu quero que gane o Depor. Ora, que vaya mal, encántame. Esa rivalidade existiu e existirá. Antes era moi palpable porque para ir a Vigo botabas moito tempo no camiño, que era carretera difícil, e ibas no autobús e na entrada de Vigo ou xa nos seus alrededores esperábante as señoras maiores con escobas ou con xarros de agua para tirarche os cristales do coche, e aquí pasarílles o mismo a eles. Dende fai moitos anos non hai. Hombre, evidentemente agora o Celta está en segunda e o Deportivo en primeira, pero nos últimos anos que coincidiron xuntos tampouco había moitos problemas. Penso tamén que esa rivalidade dura de algúns momentos puntuais ha ido floxeando nestos últimos anos, seguramente tamén pola presenza do Celta estas últimas campañas na segunda división. Cal dirían vostedes que é o clube de referencia fora de Galicia? O Celta, o Depor, os dous por igual, se cadra ningún dos dous? Deberíamos tirar de historial de ambos os clubes para atopar a resposta? Ou pode ser que a paixón polo fútbol sexa tan forte que fai imposible facer análisis obxectivas? Históricamente, hasta que o Deportivo ascende, o Celta, polo feito de levar máis temporadas en primeira división, e polo feito de que xa xogou a Copa da UEFA, por exemplo, antes co Deportivo, pois históricamente o Celta era o equipo de Galicia. A partir de que o Deportivo da Coruña ascende, eleva 20 anos ininterrumpidamente en primeira división, ten un campeonato de Liga, dúas Copas do Rei, tres Supercopas de España, pois a partir dese momento eu penso que o Deportivo toma o testigo como equipo máis importante de Galicia. Hombre, en la época que el Depor gana la Liga, yo creo que el Depor es mejor que nosotros. El año del 92, 93, 94, 95, el Depor tiene mucho mejor equipo, sin ningún tipo de dudas. Yo creo que Celta jugó mejor. Ahora Deportivo ganó más trofeos porque a momentos claves ahí en la Liga y en la Copa del Rey ya supo ahí ganar los trofeos. Pero por juego yo creo que Celta jugó. Solo por características de entrenadores y de forma de jugar de Javier Irureta y de Víctor Fernández era más vistoso juego de Real Club Celta. A época dourada do Celta comeza co ascenso de 1992, logo de anos de ser un equipo ascensor. Para esa tempada chega, entre outras fichaxes, o internacional Pachi Salinas, procedente do Atleti de Bilbao. Yo cuando llegué al Celta, el Celta peleaba solamente por mantenerse en primera división. Presupuesto muy, muy, muy pequeño, jugadores que prácticamente iban dejando sus clubes por circunstancias puntuales y el Celta apuesta por ellos y se hace un grandísimo equipo. En 2, 3 años pasa de ser un equipo recién ascendido, llegamos a jugar una final de Copa del Rey y el equipo se empieza a labrar un futuro importante, ¿no? Y bueno, nosotros a partir de 96 ya íbamos progresando. En el año 94 llegamos a la final de Copa con un equipo con presupuesto igual 200 millones de antiguas pesetas que cobraba, por ejemplo, un jugador de Deportivo. El Celta ha tenido muy buenos, pero muy buenos equipos, muy, muy, muy buenos jugadores, con presupuestos mucho más bajos que el Deportivo. A partir xa do 94, son, que foi, pero bueno, a partir de aí anos posteriores foi cando chegou xa Javier Irureta, nos clasificou para a Copa da UEFA e despois durante 5 anos consecutivos, pois cuatro con Víctor Fernández, despois un con Lotina estuvemos xogando UEFA, non? Pero bueno, con Víctor Fernández verdadeiramente se xogou un fútbol espectacular, non? Foi admirado en toda Europa, incluso recoñecido a nivel mundial, pois ocupamos uns postos altos no ranking de UEFA e FIFA. Víctor Fernández substitúe na tempada 98-99 a un Jabo Irureta que deixa o Celta para dirixir ao gran rival, o Depor. Víctor, quen fora verdugo do Celta naquela Copa do 94, logra que o equipo faga un fútbol alabado en España e en Europa durante tres tempadas consecutivas. A aquel Celta chegaron a chamarlle a máquina. Bueno, este equipo del Celta era muy bueno. Era un equipo que no dejaba nada a desejar a nuestro equipo. Tenía Karpin, Mostovoy, Mazinho, Makelele, era un equipo muy bueno atrás, Cáceres, Djorovic. Estamos hablando de un equipo defensivamente Makelele, Mazinho, con Mostovoy, Carpi, Gustavo López arriba y arriba Vlado Gudelj o Lugo Pérez. Estamos hablando de un equipo tremendo, terrible, o sea, eso era un equipo fuera de lo normal. La persona que se encargó de hacer ese equipo hizo un equipo maravilloso, espléndido, fichó muy bien, muy, muy compensado, con mucho talento, sabiendo lo que fichaba. En esa época la gente que fichaba, fichaba muy bien, sabía lo que hacía, era gente de fútbol. Pero Depor empezó mucho antes que nosotros invertir muchísimo dinero en el fútbol. Depor ya año 92 ya tenía jugadores que cobraban muchísimo. A comezo dos anos 90, o Deportivo da Coruña é rebautizado por unha afección maravillada como o Superdepor. O de Super, porque na tempada 91-92 despréndese do po da segunda división para brillar entre os máis grandes da Liga. E semella que desta vez volta para se quedar. Novo presidente, novo adestrador e novos xogadores que dan un novo aire ao banquiño. En un tempo récord, novos éxitos que nin o máis optimista dos seareiros podería imaxinar. Cuando equipo se quedó en primera después de ganar en la promoción al Betis, es cuando se fichó a jugadores, digamos, de gran nombre como Mauro Silva y Bebeto, es cuando Deportivo ha dado un salto importante, ¿no? Bebeto e Mauro Silva se fichan co Deportivo xogando para non descender. E o ano seguinte son a clave fundamental, eles, evidentemente, Fran, Yuki, o equipo que había, Nando, Aldana, todos, para facer o Superdepor. Tiñamos unha columna vertebral extraordinaria, en donde empezaba Bebeto arriba, Mauro no medio e Yuki atrás, non? Era un pouco esos tres. E despois tiñamos outros acompañantes extraordinarios, como foi Aldana por la dereita, como foi Fran pola izquierda, como foi Claudio unha axuda de Bebeto, como foron os dous centrales e os porteiros que tuveron unhas actuacións espléndidas. Hombre, o Deportivo chegou a ser o Superdepor porque eu penso que despois de todo hai que sacarlle o sombreiro ao seu presidente, non? Fixo un gran conxunto, arriscou, apostou por eles, invertiu diñeiro, pero bueno, os resultados están ya ahí. Muchos nos preguntamos, ¿dónde saca el dinero el Deportivo para fichar a esos jugadores? Porque era la pregunta del millón, ¿dónde saca el Lendoiro ese dinero? E fichou moi ben a xogadores que eran, sempre decía o término retais de outros equipos, que aquí se adaptaron moi ben, e logo, pois, Arsenio. Arsenio foi o que conseguiu amalgamar todo e conseguiu darlle un pouco unha filosofía de fútbol. Eu fun unha peza máis dentro dese engranaje e que fixen o mellor que puiden, claro. Unha peza máis, sí, pero sin dúbida, o de Arteixo rivalizaba en carisma mesmo coas estrelas do equipo. Co seu carácter, estereotipo da galeguidade, contribuiu a que o Depor fose un equipo querido por outras afeccións fora de Galicia. Yo creo que era un pouco el equipo después del sentimiento de cada aficionado del fútbol español. Y bueno, y eso quieras o no, pues te ilusionaba, ¿no? Y te daba fuerzas a seguir trabajando con ilusión para no fallarles a ellos. Pues el Superdepor pues llenaba los campos donde iba también. Pero non porque fora o Deportivo concretamente, era un equipo pequeno que saca peito e que está dando na cabeza as grandes, non? E iso, pois, sempre o David da vida, pois sempre ten máis simpatías co Goliá, non? Sí. E incluso muchos, donde ibas a jugar, al acabar el partido, te dan enhorabuena, ojalá ganéis vosotros la liga, antes que lo ganen los grandes, como siempre, que siempre es el Barcelona o Madrid. O ano seguinte gana a Copa do Rei ao Valencia. Bueno, eso foi, non sei, foi como a cuadratura do círculo e o final da ecuación e chegar a resolvela e despexar a incógnita, non? Porque había unha afrenta tremenda e porque igual que todo se deu mal para gañar a Liga, todo se deu ben para ser campeóns de Copa. Ademais, o presidente do Valencia había feito unhas declaracións dicindo que o Deportivo que era un equipo perdedor, que tal, e entonces me supo doblemente ben, un por ganar a Copa e outro por ganar o Valencia. Houbo xusticia para a afección do Deportivo. A afección do Deportivo non merecía precisamente o que lle pasou, esa bofetada tan grande que levou nese momento da Liga, e logo merecía un premio. E vaya se tivo un premio. Premio non, premios. Ademais da revancha a primeira ocasión fronte ao Valencia gañando a Copa, a afección deportivista esperaríalle poucos anos despois unha alegría aínda maior: gañar a Liga 99-2000. O Dépor, adestrado por Irureta e con Djalminha como estrela do equipo, recollía o testemuño do Superdépor de Arsenio, Bebeto e compañía. Celebrando ese campeonato de Liga, Irureta quiso lembrarse da quinta do Superdépor de Arsenio. E logo se gañou a Supercopa co Español, e logo o tema do campeonato da Copa do Rei en Madrid, o día do cumpleanos do Real Madrid, cantándolle cumpleanos feliz, despois de meterlle unha merenda no campo que ainda estaban buscando o balón. Mentres os trofeos comezaban a encher as vitrinas do Deportivo, o Celta máis brillante da súa historia quedábase tempada tras tempada ás portas do seu primeiro título. O santuario das celebracións celestes desde o ascenso de 1992 é esta fonte da Praza de América, en Vigo. Aquí celebráronse os pases ás finais da Copa do Rei do 94 e do 2001. Tamén as boas campañas da UEFA ou a clasificación para a Liga de Campeóns, na que o Celta se mantivo ata oitavos de final. Sen embargo, o mellor Celta da historia nunca puido celebrar a consecución dun título importante. Cales foron as razóns desa sequía? Hai que achacalo tan só a mala sorte? Tanto Deportivo como Celta tiveron a súa segunda oportunidade para gañar o que se lles escapara no 94. O Depor gañou a Liga no 2000 e o Celta perdeu outra vez a Copa no 2001 e outra vez fronte ao Zaragoza. A final máis difícil de perder, sen dúbida, foi a de 2001. No 94 nos o víamos con moita ilusión, pero no 2001 íbamos convencidos de que íbamos a gañar. Non se supo amarrar aquel partido, no? Con un cero, o Zaragoza deulle a volta ao partido, ni Víctor Fernández ni o equipo foi capaz de reaccionar, seguramente porque eles tamén pensaban que a Copa estaba ganada antes de xogala. Bueno, o único que nos queda, digamos, a nivel persoal é non, o sea, o fútbol vistoso de Víctor Fernández, porque como gañar non gañou nada. Sempre critiquei moito a Víctor Fernández porque non lle supo sacar realmente partido ao equipo moitas veces, precisamente por ese fútbol preciosista, por ese fútbol de calidad que desplegaba o equipo, se perderon encuentros ou se marcharon puntos e incluso unha Copa do Rei por non ser un pouquiño máis conservador en algún momentos. Yo creo que a Víctor le faltó el ganar ese título, pero si me tengo que quedar, quizá me quede con Víctor. A época de Lotina, digamos, que foi totalmente distinta de Víctor Fernández. Con Víctor Fernández conseguimos un fútbol moi vistoso, resultados máis ou menos. Con Lotina conseguimos resultados, e a prova máis evidente está que xogamos Champions. O sea, foi o único adestrador que, bueno, a única vez que conseguiu o Celta xogar Champions foi con Lotina. Por qué? Porque buscou resultados sempre. A mesma tempada que o Celta xogaba cos grandes de Europa na Champions, descende tamén aos infernos da Segunda División. O Deportivo pon o seu grao de area goleando aos celestes na segunda volta da Liga 0-5 en Balaídos. No 2004, e despois dunha década ascendente, afundíase o mellor Celta de todos os tempos. Polo de agora. A mellor alineación do Celta englobando esa década. Como porteiro Cañizares, lateral dereito Otero, lateral esquerdo Verges. No centro da defensa Cáceres e Pache Salinas, o gran capitán. Despois, medio centro, Maciño, Makelele. Esa encima estaba acompañado con homes como Mostovoi, Karpin o Revivo, pois moitísimo máis, no? E con seguramente o mellor Lubo Penev, penso que podía ser un equipo extraordinario. Hai rachas, hai momentos que son favorables para un equipo e para outro non. Eu creo que o Celta que tuvo aí un momento preciso en donde non acertou a facer as cousas. O Celta empezou a caer precisamente no ano que se marcha Lotina. O máis que se marcha, que o clube decide non continuar con Lotina. Penso que naquel momento foi un error. Estou seguro que Lotina hubiese querido a permanencia do equipo. Pero todo resta en estos momentos malos e a economía é fundamental porque é a que te vai permitir facer unha limpieza de plantel e poder optar a outros xogadores de outros condicionantes. O nivel económico nos levou a isto, non? O sea, entrar na lei concursal porque lóxicamente teñas unha débeda aí acumulada importante, te obligas a ir á lei concursal, a lei concursal pois te obliga a non facer desembolsos, o non facer desembolsos te conleva que non tes xogadores. E eso conleva de que tes un nivel moi baixo. Si ahora el Deportivo, que está en primera división, tiene la desgracia de bajar, el Deportivo no juega ni un año en segunda división sin ir a la ley concursal. Porque la deuda, el endeudamiento del Deportivo de La Coruña en estos momentos es triplicado por la que tiene el Celta. Somos conscientes, e a afición tamén estou convencido que o sabe, que a situación económica non é moi doada. Estamos reducindo o presuposto continuamente nos últimos anos, vamos a seguir reducindo en anos próximos. Yo creo que el Deportivo está volviendo un poco a la realidad, a la normalidad, ¿no? Está máis en consonancia con o que é a ciudad e con que é o número de aficionados e o número de socios o actual, non? Estamos máis dentro da lógica, non? Eu creio que agora está melhor do que se podia esperar. Creio que está melhor, porque se não há condições de fichar jogadores que tenham um nível mais alto, que quizá um Madrid quer, um Barça quer e viene a Depor, como acontecia antes, então é complicado pensar em Champions League, pensar em UEFA, porque é difícil montar uma equipe competitiva para ganhar algo se não tem jogadores deste nível. Aquilo pois foi algo que saleu maravillosamente ben, pero que desde logo hai que pensar que eso non é para pensar de que se pode estar toda a vida aí arriba, non? Pois aquí remata o fútbol por hoxe. A repetición das mellores xogadas xa é cousa súa, pero agora disfruten da resaca agridoce que lles deixa o fútbol. Eso sí, non esquezan que de hoxe en 7 días voltaremos a abrir a caixa negra na procura de respostas a un tema que seguro que coñecen ben. Deixámolos cun avance do que lles temos preparado para a próxima semana. Ata daquela. Sé que esto la gente lo tomó como que era una cosa extraña. Dicíase de que a muller do piloto que estaba en Alvedo esperando, e por eso que el baixou. Lo más económico es que el muerto tenga la culpa. En eso no vamos a andar con rodeos, eso es así. 118, agora xa vexo as luces do Oasis dende a torre e meteuse outra vez un pouco de néboa na cabeceira. Aviaco 118 da Torre da Coruña, recíbeme. Estaba lendo, pegou un golpe contra a pista, e claro, nese momento empezou a cizaguear o avión, e claro, foi cando eu me incorporei. Pues yo en ese momento sí que pensé: bueno, hay que salir, pero con un poco de orden, si no, de aquí no sale nadie, ¿no? No momento que o avión aumentou a velocidade para despegar, eu percibín que o avión iba mal e pensei: onde va este tolo que vai matanos? Ao chegar, a min deu unha sensación, con máis xente que estábamos ali, que un deles se movía. Eu estuve varios días sin poder comer, porque me daban náuseas, porque non era capaz de quitar o cheiro que había. Es muy fuerte el ver allí un trozo de mano carbonizado, de brazo, de cabeza y dices: ¿y esto? La gente que estaba en la playa oye como si fuera una cosa de una feria, una atracción de feria. Querían ver cómo ardía el avión. Hay personas que no las entiendo. En el avión, más que el vértigo, la peor sensación psicológica es no poder hacer nada.